Vou facer a versión galega do elfo travieso, o Elf from the Shelf en inglés. Esta é unha tradición un pouco máis nova e actual que outras que chegaron de Estados Unidos ou Inglaterra a España, pero xa está aquí, xa chegou. E moitas familias españolas fan esta tradición do elfo travieso na súa casa. En que consiste? Pois o 1 de decembro o elfo chega a casa e durante o día vixía os nenos para ver se son bos. E pola noite vai e contalle a Papá Noel, Santa Claus, como queras chamar, se foron bos ou non. E despois el fai unha trastada pola casa. Así que cando os nenos espertan teñen que buscar o elfo e ver que foi o que fixo. Pois eu vou facer a miña versión co apalpador. ¡Tarán! Eu teño este mini apalpador de peluxe. A miña idea é que o 30 de novembro apareza esta carta no buzón, que é do apalpador que vive no Courel. Pois se non sabedes, hai un buzón no Courel que pon o apalpador e moita xente que vai ali a levar as cartas. E por este lado, pois pon a nosa dirección. O neno collera a carta, abrirá e a leerá. Esta é a carta que eu lle fixen. O meu fillo ainda non sabe ler porque ten 3 anos, pero bueno, vou a ler eu. E basicamente lle contamos pois, o que ten que facer. O apalpador falou con nós, cos papás, e pediunos que fosemos a bañar castañas, en concreto 24 castañas. E o que temos que facer é nos vixiar ao neno durante o día, e se foi bo a partir do 1 de decembro, así como se fose un calendario de Adviento, isto faise durante o Adviento. Se o neno foi bo, deixaremoslle unha castaña agochada pola casa. Para que sexa un pouco máis sinxelo, o peluxe do apalpador estará preto da castaña. O neno ten que buscar o apalpador e preto buscar a castaña e cada día ir guardándoas ata que teña as 24. Se foi bo, o 25 de decembro terá 24 castañas que terá que deixar debaixo da árbore de Nadal, e o apalpador collerá esas castañas e deixaralle un agasallo. É un intercambio máxico. Hai xente que o fai o 31, aquí cada cal na súa casa. Eu estou dando a miña idea para facer nosas estas tradicións que veñen de fora. Isto se pode facer tamén co o lenchero e outras figuras que hai por España, porque hai moitas diferentes. E a idea é que pois, o apalpador daralle esas castañas a nenos que pasen fame. Porque, por se non coñecedes, o apalpador é o que facía. Por iso quixémolo facer así, é só unha idea. Se a alguén se lle ocurre algo millor, podemos poñer nos comentarios, igual para o ano que ven cambio, porque este ano xa teño todo listo para facelo así. Se alguén se anima a facelo na súa casa, tamén podedes mo dicir nos comentarios. A verdade é que estou desexando que chegue 1 de decembro para ver a súa carita de ilusión.